Os seguintes exercicios son de tronco e cadeira. A serie que imos a facer hoxe inclúe exercicios de flexión e rotación interna e externa de cadeira beneficiosos para manter o tono, movemento e funcionalidade da parte inferior do noso corpo en xeral. Ademais, traballamos o corpo con exercicios de elasticidade e flexibilidade que nos axudarán a previr rixidez e unha reeducación postural. O conxunto de exercicios traballarán tamén a coordinación e o equilibrio. O primeiro consiste en sentados, levamos as mans aos pés lentamente e regresamos á posición inicial. Vamos a repetir 10 veces. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O seguinte exercicio, tamén sentados, levamos a man dereita ao pé esquerdo e volvemos á posición inicial. Alternamos tamén coa man esquerda. Repetímolo 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora, coa perna estirada paralela ao chan, intentamos tocar a punta do pé durante 10 segundos e repetimos despois coa outra. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi importante que a espalda este recta. O cuarto exercicio, temos que elevar a perna estirada cara adiante 10 veces. E repetiremos coa outra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora o seguinte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Estendemos as pernas, separámolas e xuntámolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Imos co sexto. Cruzamos as pernas e facemos a tesoira 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora
agora sentados, cos xeonllos flexionados 90 grados, subimos os talóns, primeiro dereito e logo esquerdo, 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora imos co esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora, ao finalizar este, subimos os dous á vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sentados, cruzamos a perna dereita sobre o xeonllo esquerdo coas dúas mans, presionando cara ao chan no xeonllo dereito. E mantemos 10 segundos a posición. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E abrimos e repetimos coa outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tamén sentados, cos xeonllos xuntos, formando un ángulo de 90 grados, separamos ambos pés arrastrados polo chan, sen separar do chan. E repetímolo 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E tamén, sentados cos xeonllos formando un ángulo de 90, xuntamos os pés, separándoos coa axuda das mans, e mantemos a posición, e volvemos á posición, e facémolo 10 veces. 1, 2, pés xuntos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora ímonos a poñer de pé e cos pés lixeiramente separados e brazos estendidos, colocamos as mans nas cadeiras e levámola de esquerda a dereita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E o último exercicio, de pé, cos pés lixeramente separados e as mans á cadeira de novo, describimos círculos cada dereita, coa cintura tamén, 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora repetimos ao outro lado. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 e 10. E iso é todo. Agardo que vos gustare a sesión. Ata logo!